Esta rúa está dedicada a Fernando Suárez, máis coñecido como Conde Vallellano, quen fora ministro de Franco e procurador en Cortes ata a súa morte no ano 1964. Estoutra, a Avenida Rivero de Aguilar, homenaxea ao director de Obras Públicas do réxime nos anos 60. Unha carambola do destino quixo que este monumento de lembranza ás vítimas do franquismo se erguese nunha das súas beiras. O goberno local agora, co apoio de toda a corporación, quere eliminar os vestixios franquistas que aínda permanecen en Vilagarcía. Esta non é a primeira vez que Rabella acorda retirar a simboloxía da ditadura. O asunto xa se acordará en pleno no ano 2008. Agora, 10 anos despois, o actual goberno recoñece que a actuación tardou en chegar. Si é certo que a lei aprobouse xa fai anos, pero tamén, determinadas circunstancias de, a anterior corporación non fixo nada. Nós estivemos negociando precisamente co resto dos grupos ata agora. Nunca é tarde si a dita é boa. Na reunión celebrada a última hora de onte, na que participaron todos os grupos políticos, agás o BNG, que xustificou a súa ausencia, acordouse a contratación dunha asistencia técnica para a revisión do Rueiro e a aplicación da Lei de Memoria Histórica. Como imos cambiar determinados nombres de algunhas rúas, outro dos acordos que adoptamos onte na xuntanza foi visualizar un pouco máis as mulleres xa non só de Vilagarcía, sino calquera muller que sexa merecedora de ser reconocida co nomeamento dunha rúa, aproveitar tamén para correxir esa discriminación que hai, porque hai moi poucas rúas en Vilagarcía con nomes de muller, recoñecer o papel da muller na nosa historia, dándolle nome de muller a algunha rúa máis. No Parque Doutor Fleming, o Concello tamén vai retirar este busto de Calvo Sotelo, considerado un dos ideólogos do franquismo. Ademais, o Executivo local xa solicitou formalmente a Igrexa a retirada da cruz que homenaxea aos membros do bando falanxista situada na fachada da parroquial de Santa Olaia. Imos remitir un escrito ao cura párroco desta parroquia para pedir e dar cumplimento á memoria histórica a retirada desta cruz. Sabemos de outros concellos, por exemplo, no caso de Lalín, que foi iniciativa do propio párroco que solicitou esta retirada e, esperemos que por parte da Igrexa Católica non haya ningún problema en retirar esa homenaxe, neste caso aos falanxistas de Vilagarcía, e dar así cumprimento á Lei de Memoria Histórica. Hai 15 anos xa se fixo unha solicitude semellante, recibindo daquela unha resposta do arcebispado dando a súa conformidade. Con todo, este símbolo permaneceu intacto durante todos estes anos. Canal Rías Baixas púxose hoxe en contacto co cura da Igrexa para preguntarlle pola retirada da cruz. Con todo, o sacerdote declinou facer declaracións.